Chámome Manu Rial, son o director xeral de Seguridade A1, de Sistemas de Seguridade e Protección contra Incendios. Pois traballar na empresa penso que se algo define decir que é un reto e unha evolución constante. Evolución porque somos unha empresa innovadora que en todo momento estamos incorporando novos produtos e servicios, pero tamén polas ferramentas de traballo que incorporamos no día a día. Falamos sempre de automatización, de digitalización, de reducción de tempos nos procesos que non aportan valor e, sobre todo, na implantación de algoritmos de control no día a día. Polo tanto, penso que casi non hai un día igual a outro traballando nesta empresa. Buscamos persoas que, principalmente, que teñan claro a que se quere dedicar e que isto vivan con paixón. Xente que queira asumir responsabilidades e involucrarse profundamente no que é a nosa organización para sacar o traballo adiante. Falando do cambio máis destacable da empresa, penso que van en dúas vías. Unha sería as ferramentas de traballo colaborativo que estamos implantando na empresa, referidos á digitalización e á automatización de procesos, e outro referido a produtos e servicios cos que competimos fora. Falaríamos de solucións de Smart Cities, solucións de sostenibilidade, solucións que aporten información acerca da mobilidade das cidades e despois tamén solucións, xa digo, de última tecnoloxía no que é a protección das persoas e o control das empresas. Que a incertidumbre non se supera, senón que máis ben se surfea con ela. Eu creo que unha actitude de traballo colaborativo e, sobre todo, cunha creatividade optimista é o que nos permite enfrentarnos aos problemas que temos cada día. Cunha realidade tan cambiante hai que andar reinventándose cada día. Nos cambian os factores e as reglas de xogo e necesitamos facer outras cosas. Facendo o mismo que onte e antonte non vamos a evolucionar. Entonces creo que o reto é a actitude, xa digo, é a de tratar de superarse cada día e buscar solucións aos problemas que se nos plantean. Anímovos a que vos acerquedes ao noso stand e poñerse en contacto con nós para intercambiar que é o que buscades e se aquí podemos encontrar un sitio xuntos e camiñar neste sendeiro de profesional.